Ola, que tal, como andades? Estamos a martes de da noite e hora de Recuncho Gamer Podcast. Hoxe imos co capítulo número 108. Que isto, se colleres uns números en Lost, facías unha temporada inteira. Moi boas todos de Ya Gordillo. A xente está xa por aí polo Twitch. Anda por aí Farún, Lilium, Linda Secas, a xente que tamén vai estar hoxe aquí no directo. Un saúdo tamén a toda a xente que nos escoitedes un chisco máis tarde, pois no YouTube ou iVox ou Spotify. Así que tamén xa sabes, temos o día seguinte, xa o mércoles, tedes tamén disponible este capítulo. Vos por aí Rachel, que está nada máis que soltando bulos por aí. Que non vai soltar bulos hoxe, imos xa comenzando a presentar o equipo que se incorpora esta temporada. Bueno, non, minto, estas dúas persoas que vou dar paso agora xa se estrearon no Pixel a Feira. Unha delas, Rita. Que tal? Moi boa, Rita. Oli. Pois moi ben. Moi ben. Sin máis. Estupenda. Bueno, e ti? Como xa o segundo programa, eu ben, non coincidimos así en podcast, pero bueno, coincidimos de outra maneira, así que bueno, ben chegado. Voume guardar a outra persoa que ten outra incorporación non só a esta temporada, senón tivo aquí un ano de Erasmus no podcast. De antes Joan a mí que nin Erasmus nin nada, verdad? Ti aquí. Eu aquí. Non lle dan vacacións a John. No, mira, é a primeira vez que alguén nunha temporada do podcast estaba a decir que a min. Certo. Ah, non, empezamos, que fixen o previo. Sí, bueno, estamos efectivamente. Por min gañade cando queirades. Gran actuación de Rita. Refírese a cando falaches de ligar con xente. Por supuesto, sempre gran actuación a de empuxar a miña xenda de romanceos. E quen estivestes onte, bueno, pero quen xa vistes o capítulo anterior, ben fos en directo no Pixel a Feira ou no diferido, xa sabes que tamén volve esta temporada por aquí. Sara Curdial, que tal? Moi boas de novo. Oli, que tal? Como andamios? Pois moi ben, moi contenta de volver. Eu porque sei que me dixeches que o fondo que tes é Xenoblade, senón nin papa, o que se ten non o saco. Pero bueno. É verdad. Directamente desde as terras do xogos. Moi ben. Dime. Nada, que non sei como se chama o sitio Xenoblade, así que se queres ilustrarnos como chamas a fraga, vale. Eu tampouco, a fraga de Xeno. Xenofraga, non? Xenofraga e Iribarne, moi ben. Bueno, xena todo. Unha fraga moi vistosa, moi frondosa. Todo ten sentido, todo ten lógica. Ala, sepa. Bueno, pues hoxe temos un capítulo un pouco máis distinto. Normalmente sabes que temos unha temática que é un pouco máis atemporal, pero a verdade é que hoxe entre que o Pixel a Feira e que houbo non sei cantas cousas a nivel de información, hoxe vai ser un pouco máis de tocando a actualidade. Entre varias cousas vamos falar do que ven sendo a Steam Machine, cousiñas relacionadas con Nintendo e o cine. Tamén saíron onte os candidatos dos Game Awards, que tamén comentaremos eso sí que máis por enriba, porque como vai ser 11 de decembro temos tempo para comentalo, pois xa faremos. Hola, que tal, John? E tamén pois es un pouco de Resaca Pixel a Feira. Antes de nada, lembrarvos que tedes en @recunchogamer pois toda a info en Twitter, en Xbox, Twitter, en Blue Sky, en Xbox, en Xbox tamén. Máis cousa que no Facebook que te sabes. En Blue Sky, que tô para retirar. Pilla de xauxito, que a mí a veces xa non me vai. En YouTube, en TikTok e Instagram tamén. @recunchogamer, non hai perda. E tamén recunchogamer.gal, que aí agora xa tedes cada vez que teñamos novo vídeo de máis, tamén os podes atopar ali. Tamén vou utilizar o buscador da propia web, que está xeitosiño, e tamén pois así pois aí non hai perda. Aí todo bo, todo magro dentro do que son. Mamonico. Se vos parece, por non enredar moito, como temos aquí moita cousa que facer, se logo dá tempo, tamén seguimos vende tempo, logo xogamos un poquinho os xogos clásicos e Recuncho Gamer Podcast. Pero vamos a ir xa con tema actualidade, aparte con un tema que vai ser ben acollido e ben traído porque vai estar relacionado. Esta é unha novedade desta temporada. Vou mover as cámaras mentre soa esta sintonía para facelo máis dinámico. Esta é unha decisión tomada fai 15 segundos. Unilateralmente, de maneira dictatorial, diríamos, pero bueno. Nada, primeiro quería preguntarvos un poquinho, xa prometo intentar non falar máis do tema este ano, pero bueno, toco así de facer un atracón, un pouco resaca do Pixel a Feira, porque, bueno, para que non
estivese en Marte non seguís aquí Recuncho Gamer, pois xa sabedes que houve un evento efectivamente ten aí o cartaceillón, pois foi o evento que tivo lugar no Palacio Congresos 8 e 9 de novembro, organizado pola Deputación da Coruña, no que tivemos un programa de Recuncho Gamer Podcast aí adiante, e andaba o servidor como comisario, que non teño dúbidas de comisario por aquí, pero estiveron no Palacio de Congresos durante ese fin de semana. Onde está o teu cartelito? O meu, non, eu teño uns cubos, Bueno, cubos estos que tiñades por aí, pero teño o seu. Eu agora creo que na túa oficina ou habitación ou coseña donde, sabes, donde estás ahora mismo, creo que deberías poñer na porta un cartel, sabes, en plan comisario. Xa pa siempre. Comisario. Moi ben. Comisario Gordillo. Comisario Gordillo. Buah, é que hasta parece serie de televisión española, Sí, sí. este contra el Comisario Gordillo. No, perdón, bueno, Rita, ti es moi nova. Xa, no te preocupes, pero bueno, en fin, eso. Non sei se queredes en confianza tal, se queredes destacar unha cousiña ou algo que os chamou a atención, porque é verdade que é certo que eu usado, para min, como que son as 8, como que hai que pecharse, o sea, eu usado non me enterei do que pasou. Se me pregunta, así que fixestes podcast que berrei Saturn nun momento, non me acordo máis. É verdade, soame dado. Un sábado normal meu, gritar Saturn nun momento aleatorio. Non sei queredes comentar alguna cousiña que vistas por aquí. Mira, ahora aquí camiño por Linda, que nos as secas que nos monta aquí Pisafer este xenal, moitos xoños chulos para probar e había para todos os gustos. Non sei se hai alguna cousiña que has de destacar por aí. Pois si, eu ainda teño pendiente acabar, bueno, poñerme con un xogo que probara alá, que creo que ganou un premio de arte o de como se chama, o de Cartas á Lúa, que me tentou, porque claro, dices, mira, unha historia de romance, e digo, claro que sí, amiga, dámelo todo. Pues teño que poñerme, pues estaba interesante, estaba intrigante. Sí, te de lo de balde, eso, Cartas á Lúa ou Mail to the Moon, moitinhos fociños, te de lo anichio, así que non hai perda. Había cousas chulísimas. Por exemplo, probei un xogo que ia de solamente a gaimar kenjas e animais do mar. Non sei se o probastedes vos. No. Isto rapoucado. De rapoucados. Oh, que maravilla. Que divertido. Oh, que Moi riquiño bonito. ese xogo. Ese entre Cativada tamén tivo bastante éxito polo que me chegou. Ese Gelatina, por exemplo, Ten Hambre, sí que foi dos casi máis tarde. Bueno, eu que non puiden explayarme probar todo o que me teria gustado probar, porque estaba en plan medio ali, medio día de familia, entonces estuve entrando, saindo dicindo, ¿dónde está mi bebé? Está ben, vale, pues continúo así. Foi moi caótico. No, e aparte de que tamén tiveches intervención dobre. Bueno, claro, sí, pola mañá que xa te digo que ti eso, que temos un artigo aí bonitísimo que creo que non tan merecido polo menos pola parte nosa, miña, directa, pero bueno, de Maestra Paladina creo que era, que bueno, que iso, que foi escoitarche cantar e dixo, teño que escribir sobre isto, porque está me dando aquí un estendalazo. Bueno, eso é que é fácil cando a música é boa, sabes, é fácil facela. Porque Cando, para que estea... ¿Ah? No, Acaba, perdón. Non, dicía que para quien estea ouvindo o podcast e non se ve do que estamos a falar, é que no evento Pixel a Feira hubo un concerto de Tia Violi Gaming and Friends, e nese concerto estivo Rita cantando cunha voz melodiosa que eu descoñecía, e estivo tamén o señor comisario Iago tocando o saxo, que toca con moita showmanship, teño que añadir que o tío que non che falta é como se di, presencia de escenario. Eso é que non che falta, presencia de escenario. Sí, afinación no saxo xa é outro tema. Pero bueno, eu sempre dixen que cando estás tocando ou cantando con outra persona, cando hai un profesional, como era o señor Sebastián, é todo moito máis fácil. Todo moito máis fácil. Canta modestia nesta equipa, de verdade, canta modestia. Bueno, eu xa por último tamén por pechar un pouco con isto tamén agradecer a toda a xente que se sumou a nivel sobre todo dos stands de mercado e tamén os videoxogos feitos aquí e tamén a satisfacción de que creo que moi contenta a xente por iso de que hubo público interesado bueno, por xa todo o que me chegou foi si que hai unha cousiña aquí que se está falando do tema da hostelería de cafetería de comida, o cal anotamos
xa sabíamos que había por aí un poquinho de cosa a mellorar, pero que hai que facer segunda edición, entón hai que facer cousas, está aí. Learning bueno, opportunities, pero no, en xeral eu tamén oí todo moi... Bueno, que estaba moi ben. Iso de que fora en círculo, eso magistral. Moi chulo, sí. Sí, no medio hai un auditorio. Eu digo que hai iso. Digo, por se hai unha segunda edición de Pixel Feira, xa sabedes caleo, pero a ver o que se pode facer. Unha ópera de Rita, para que cante Rita só. Eu creo que é iso. No, Rita, isto aquí significa outra cousa. Aquí significa outra cousa. Aquí. Sí, que significa? É polgar para arriba. Bueno, pois nada, gracias a toda a xente que os pasastes. Sí, así, efectivamente. Nada, pues de momento non sabemos se vai haber continuidade, pero bueno, de momento o pouso é bo, así que agardemos que sí que se poida facer algo nunhas condicións parecidas. Nada máis, e que hai máis cousiñas para seguir vendo videoxogos en galego. Houve unha Corujam este fin de semana pasado tamén aquí na Revolteira. Desde esta semana na Expotaku algúns dos shows que estiveron na Pixel Fair están ali, e algúns outros máis poderos ver na Expotaku. Está o Culturgal a volta a esquina tamén con moita cousa, así que está novembro videoxogueiro, cada fin de semana hai citas videoxogueiras, así que nada, lembraremos a semana que ven o do Culturgal. Dime. Tamén este fin de a Lisboa Games Week, para quen queira baixar un pouco máis. Tamén en Lisboa e Lisboa Games Week. Estive vendo programación tamén. Se hubiera un tren directo, que fácil, verdad? Iso, Rueda, ponos un tren o eixo Atlántico, o alta velocidade que tanto falabas. Tren. Rueda, Sánchez, póndenos aí o tren. Bueno, dito cal, vamos con un dos anuncios que foi a finais da semana pasada, creo. Que xa digo, a semana pasada para min pasou de forma moi rara. Que Steam anunciou a Steam Deck, aparentemente, hasta que dixo non, temos outras cousiñas. Entón, temos un novo aparello que vai chegar a comezos de 2026, de momento non hai data concreta, que son, bueno, un aparello non, 3 aparellos, pero digamos que suscita máis interese. O Steam Machine, GameCube, como lle chaman. Neste caso, bueno, temos que ir un pouco máis para diante, porque senón aquí estamos vendo o Steam Controller. Basicamente, pois, digamos que recuperar un produto que tiña Steam. Neste caso, é ter un pequeno ordenador, porque é un ordenador, sí, pero bueno, orientado xa a que sexa moi fácil todo isto para ter a tua biblioteca de Steam e poder conectar donde queiras, pois nun salón ou mover ao outro lado. Si que ten esa cousa da GameCube que ten un tamaño, pois eso, máis ou menos como a metade dunha Xbox Series X, se o queremos ver así. Sí, a verdade que o cubo era moi cúbico. Pero gústame, sí. Como muy un poco retro, ¿no? En plan, esto es... Sí, un poco a mí retro. recuérdame a una de estas radios hi-fi. Exacto. Sí, unha cousa vintage. Falan eles de unha potencia que é 6 veces o Steam Deck. Un pouco tamén indo os análises que fan xente como os de Digital Foundry. John, compórtate que ve imaxes de Sonic. Un pouco análisis de Digital Foundry, digamos que por dicilo aproximadamente rendería parecido a unha PlayStation 5 base, que está máis preto unha PlayStation 5 base que dunha Xbox Series S. Entón, neste caso, pois iso, digamos que neste caso non sei como vedes vos a chegada desta máquina, se vos interesa, se non vos interesa, que potencialidades lle vedes. É que ten un par de cousas interesantes, ten que se lle pode cambiar puramente estético a plaquiña de diante e por plaquiñas diferentes para tal. E hai unha que vin que me chamou moita atención, que é de tinta electrónica para poder ver o rendemento do computador, para poder ver a velocidade da CPU e todas esas cousas. En tinta electrónica na parte frontal do cubo, que me parece super guai. Despois, pareceme moi boa idea. A ver, pode sair mal a xogada, porque Steam xa lembremos que xa tivera unha cousa semellante hai uns anos e saíra aquilo like the Rosary of the Auror, como Rosario de mais esta vez eu penso que ten moito que gañar, tendo en conta como está agora o mercado, como está aí Microsoft facendo cousas extrañas. Eu penso que pode haber demanda, sobre todo a nivel de gamers así máis hardcore. E eu estou seriamente pensando en comprala, depende do prezo que saia. Claro.
pero ter toda a biblioteca de Steam, que xa teño xogos de Steam. O modelo base creo que ven con un disco duro de 512 GB, pero podes ampliar o almacenamento cunha micro SD, tipo como na Switch. É plug and play. Conectalo e xa está, e funciona. O sistema básico de SteamOS é Linux, que iso a xente non lle importará, a min importame moito. Claro, a cousa está no prezo. Eu vi moitas cousas. O que máis me pareceu máis realista foi $600, euros. 599. Sería o máis realista. Eso a de 500 gigas. Claro, que hai dos modelos, hai que decirlo, un de 512, outro de gigas e outro de 2 terabytes. Claro, a cousa é que vin estimacións que dicían que podía subir a 2.000 euros e vin xente moi optimista falando de 400 euros. Claro que soy campeón. Pero... pero, a ver, vamos a ver, canto costa Steam Deck? Vai valer máis con Steam Deck, eu creo que iso pode haber consenso. Non hai dúbida. Ou igual ou máis. A cousa está en que vai valer menos que un computador con esas mesmas características comprado por ti mesmo. Claro, é que realmente o xogo que polo que contan é que te compense comprarlles eso que comprarte unha computadora nova gaming. Se xa tes unha que fai eso, igual non che compensa. É que as computadoras gaming non están baratas, digamos. Entón hai un rango de prezo bastante amplo. Claro. Eu xa vos digo... No, di, perdón. Eu escoitara que estaría entre os 800 euros, eu diría máis preto dos 1.000. A verdade, o mellor estou me vindo arriba, pero que preto de 1.000 euros. Non chegaría aos 1.000 euros. Estas son as miñas estimacións. Ten en conta tamén outra cousa moi interesante, que é que podes usar calquera mando con ela. Así como PlayStation, Xbox ou Switch estás pechada no ecosistema, aquí podes meterlle o mando de Valve, este novo que vamos falar despois, ou meterlle un mando de Xbox, ou de Switch, ou de PlayStation, que funciona. Eso tamén é interesante, que o mando da Play unha vez que, en plan, a min como é que me custou acostumbrarme ao mando da Play, ahora pois outro mando, digo, che, vete, sabes, vaite a Xenofraga e non te quero ver máis. Non pode ser. Hai unha cousa que comentan tanto Linda Secas como Lilium, que é o tema tamén de que vai perder un parte do catálogo polo tema de ser en base Linux, que non vai poder correr con xogos que teñan o de antitrampas, xa ni el tenicismo a nivel Carmen, como por exemplo Battlefield, Valorant, creo que o Fortnite tamén comentaba por aí, o LOL tamén, Linda, entón pero eses xogos non van no Steam Deck? Non o sei, porque o Steam Deck ten o mesmo sistema Linux. A cousa é que non sei como é a capa de compatibilidade que lle poñen tamén para correr xogos versión Windows e Linux. Non sei... Sí, efectivamente. Perdón, sí. Non te lo LOL é punto positivo. Claro, a cousa é que... E eu, aparte disso, teño unha dúbida que é como tomaría PlayStation, Sony, esta noticia, tendo en conta que Sony comezou a soltar en Steam xogos exclusivos da súa consola e agora Steam saca unha consola que a todos os efectos é unha consola que pos no teu salón para conectar coa tele. É un PC potente, como que tiñamos a febre esta da Raspberry tamén, que pasa que eu vin a todo usar para ter emulación, pero ao final non deixa ser tamén un ordenador ad hoc. Sí que teño dúbidas, pero é que o punto é como importa, sabes, ou é un ordenador ou é unha consola, importa a definición, se ao final a xente vai ser máis conveniente. Claro, é que tendo en conta que agora é plug and play, non sei, que igual é super carísimo e non vale un patacón, sabes, eso. E a min como piratilla interésame tamén moito unha cousa que como no fío que comentaba da Raspberry Pi aquí, Iago, que é que na Steam Machine podes instalar emuladores. E a potencia de emulación que pode ter iso é moi interesante. Podes emular ata Xbox 360 tranquilamente, coa potencia que ten o Steam Machine. Entón, tes un catálogo... Claro, tes un catálogo inmenso. O sea, que me río eu do servizo este online de Nintendo.
Hai que ver a compatibilidade logo tamén, porque sabemos que tamén un dos problemas é porque moita xente igual preferimos xogar con consolas e demais, aínda que rindan non tan bonito como algúns xogos en PC, pero é que sabes que Polo rende, ou por lo menos sabes que rinde en calquer PlayStation igual, pero de un PC a outro pode haber a veces diferencias, incluso con PCs máis potentes, pero pode haber incompatibilidades por algún tipo. Lembro agora de ler, por exemplo, cando saiu Final Fantasy VII Rebirth, fai, creo que comezos deste ano foi, incluso en PCs pues, tiña problemas de, bueno, de que había parpadeo en pantalla, e demais. Entón, sigue sendo unha cousa que hai que ver se isto tamén como vai funcionar, porque igual que se require de que en Steam Deck haxa xogos que estén aprobados para Steam Deck e aínda así hai cousiñas por aí que rinden daquela maneira, por exemplo Final Fantasy VII Rebirth creo que está aprobado para Steam Deck, pero xa vos digo non é a versión de xogalo, pois hai que ver tamén se vai ver como un estándar para a Steam Machine, como se van a estar os xogos adaptados para ela e como van tirar, porque en principio manexamos que unha potencia parecida ao que pode render unha PlayStation 5, pero hai que ver se todos eses xogos ou todos que temos xa lanzados van a estar relativamente adaptados a esta máquina. A ver, sí, estarán adaptados na súa maioría. Eu supoño que farán algo semellante como Steam Deck, porán compatible ou non compatible a medias, compatible pouco. E ao final será que canto máis vendan dese produto en particular, máis lles compensará optimizar os xogos para ese produto en particular. Entón, ao final, eu penso que se vende ben a Steam Machine, moitos xogos que agora mesmo poden non funcionar ben van a acabar tendo actualizacións para funcionaren perfectamente na Steam Machine. Pode ser. Sí, pode ser, ainda que é un gran esforzo por parte das desarrolladoras. Máis esforzo de facer un port a Switch, cantos xogos non hai con port a Switch? É verdad. Se hai diñeiro, hai vontade. Sí, se hai diñeiro. É que ibas dicir, para mí todo isto é hipotético. Tanto se costa 400 euros como 1000, eu non me podo permitir eso ahora mismo, así que farei así e bueno, sí, que observarei no dende a distancia. A min pode que me interese, pasa que hai que ver o prezo, creo que se vai facendo así, sin que non, pero sí que eu que a Steam Deck, o que andaba pendente era, quería Steam Deck máis por ter algo de Steam para conectar a tele, en plan, quería Steam Deck co dock, que os dock voaron xa vai non sei canto, entón neste caso a min sí que me sale porque ahora mesmo a única solución que teño para xogar en tele ou enchufar portátil, salida de HDMI, ou irnos ao este do Steam Cloud, que é desde o teu ordenador, reproduce por streaming, pero para xogos con certa axilidade ou que teñas que responder precisamente, non é un sistema que ainda non vale. Se os parece, antes de irnos aos outros dous periféricos que anunciaron, vamos con respostas que nos deixaban por Instagram, @recunchagamer. Por exemplo, Eva Farto, que tamén estivo aí, bueno, estivo no anterior fai dous podcast, dixo que sacaron a consola para a xente que sempre xoga en PC, non sei eu, a portátil salvarase por Steam Deck, que si certo que ten certo agarre a Steam Deck sen chegar tamén a cifras de, que non é unha Switch 2 a nivel de venda, pero bueno, tamén di. Perdón, sí. Comentando a Eva Farto, eu penso que o obxectivo da Steam Deck é comerlle as papas a Xbox. Entón, aí realmente hai bastante... Aí sí que pode roubarlle... É que eu creo que os que están máis teando os pelos é máis Microsoft que Sony, por lo que vai. Remato con Eva, e se para o mercado dos consoleiros tampouco vexo, só lles pode comer a tostada os de Xbox, efectivamente, que xusto comentamos. Tamén pode ser a miña imparcialidade de ataque ao corazón da plataforma física, porque claro, digamos que claro, hai xente que sigue valorando o tema do físico. Refírome en videoxogos, por favor. A bueno, plataforma física. Sí. Sí. Vamos con unha mensaxe máis. Toño Díaz dinos: prefiro a simplicidade das consolas que ter que trastear buscando configuracións. Entón, podría ser o público. Hai que ver a que prezo, como decía tamén por aí antes Linda Secas. David Stecker está máis convencido, di pinta ben. E non sei se tens alguna resposta máis por aí, Sara, do que deixan por Instagram. Pues... Eu teño dúas respostas polas preguntas de Instagram. En ambos casos, eu penso que as persoas están bastante decididas. Están bastante... van bastante ao punto. Por exemplo, Alejandro Mejuto di: como o precio non sexa unha burrada, igual cae. Eu vexo que vai caer, aínda que o precio sexa unha burrada. Pero esta é a miña predicción, é o meu predict. E logo temos a Albert Nove López, que di: pensaba montarme un mini PC para o comedor, así non fai falla que me rompa a cabeza. Tamén. Na verdade, esta persoa tamén a vexo bastante convencida. Mira, é que por ejemplo, perdón, no, sí. continúa.
Só por último, pechamos Steam Machine co mellor comentario que se fixo. Bueno, basicamente o que cala todas as boquiñas, que Xarmen Fer dinos: anunciar a creación dunha máquina de vapor en pleno siglo XXI é estrano. Dunha máquina de que? De vapor. De vapor, unha Steam Machine. No, La revolución industrial. non vai. John, vanche quitar o traballo. É verdad, a ti Ojo, sí que te están a cuidado. comer as papas. Ojo, cuidado. Tamén adianto en fin. que se nos adiantou é Lilium no chat. Vale. Co tema do Da máquina de vapor. Sí, Vapor, da máquina de vapor. Pero esta persoa respondeu antes por Instagram. Lembrade que Sí. deixamos algunha preguntilla normalmente por redes sociais. E aí está. Se vos parece, imos para o tema do mando, que ao final aquí bueno, que os mandos ao final é probalos, porque neste caso tamén temos Steam Controller, que o que fai é dar un pouquiño a disposición da Steam Deck, a nivel de que temos como novidade con respecto a outros mandos, pois que hai dous paneis táctiles, tipo touchpad do estilo rato. Entón, claro, iso dalle unha forma que en principio pode ser un pouco máis grande ou pesado. Hai que ver tamén os materiais e máis, pero bueno, non sei se vos chama atención. A ver, a mí chama a atención comparado co anterior Steam Controller, que o anterior Steam Controller era un insulto á creación. Era unha cousa, un híbrido extraño, un ser monstruoso. Entón, este parece máis un control para xogar a videoxogos. Bebe un pouco, está a medio camiño entre a parte de arriba entre PlayStation e Xbox, non? E o tema dos paneis táctiles estes, se a experiencia é igual que na Steam Deck, que parece que sí, ten boa pinta. Eu a verdade é que se teño Steam Deck eu xogarei co meu mando da Xbox que teño aquí e non xogarei con ese, pero non me parece mal. Sí, No, agora, é dime bastante cuánto... completo. Dime. No, é tontería, que dime conta que ao final teño mogollón de mandos de Xbox que non usan Xbox, pero en fin. Eu queria comentar que o mando se ve moi completiño, ten un montón de funcionalidades e o que pasa é que é un pouco feocho. Parece un pouco feo. É como moi cuadrado, é como un pouco efecto 2DS, que é así como un ladrillo. Bueno, será moi doado de xogar, pero mira, vaya troncho. Sí, a Iso vai me dar unha de túnel carpiano. Tendinitis. Bueno, vienen de momento cositas. non chegamos a mando de Xbox One, que iso... Perdón, da primeira, non da One. Que iso... En fin. E por último, que andaba por aí... Boas Farún, interesado, que é o tema do Steam... Como se chama isto? Steam... O DRV. Frame. Frame. Frame, vale, perdón, sí. Básicamente, pois iso tamén a proposta de realidade virtual de Steam, neste caso con dous mandiños, un en cada man, soltos, cada un con sendos controles analóxicos e botonciños. E pois isto un pouco tamén na liña de ir detrás do tema de realidade virtual. Descoñezo tampouco exactamente se ten algunha potencialidade que non teñan as outras. Aquí fan fincapé no tema de facer por streaming. Eu o tema de facer por streaming bueno, en opción, pero tamén digamos que corre nativamente no propio visor, o sea, que pode ser facer por streaming, pero pode tamén estar cargando esa propia máquina. Eu sigo sen ver o de xogar a cousas por streaming, que non sexa un balatro ou unha cousa pausada, porque é complicado. Propio... Efectivamente, forma de vendela, ter aquí unha killer app como pode ser o Half-Life 3. O Steam Frame ten un computador metido, ten un chip Snapdragon como dos móviles, ten esa mesma estrutura, arquitectura. En principio bastante potente. Entón, para xogar a xogos que non requiran moito, eu penso que se pode xogar perfectamente desde a propia máquina sen necesidade de conectar a outra máquina por streaming. E tamén ten unha cousa interesante, que é que tamén é compatible con xogos que non son de realidade virtual, para poder xogar con eles sen realidade virtual, vendo unha pantalla diante, que tamén é interesante. Como? Claro, xogos que non son de realidade virtual, ves unha pantalla diante de ti, se tes postos os óculos, ves unha pantalla xigante e xogas. Ah, está ben. Está ben, eso está ben, diversificar. Sí.
Aquí Farun, que é un dos máis defensores dos máis mellores defensores falando ben de review, eso, recomenda a todo o mundo o a realidade virtual porque é tan chulo. Eu bueno, que eu discrepo porque os auriculares non me gusta nada os que son de meter no oído, entón xa é unha cousa que tal. Eu só probei no ecosistema de PlayStation 4. Para sesións longas non son, o sea, para mí non son, pero bueno, hai cousas chulas por aí. Mira, un Beat Saber ben. Ahora que falades de realidade virtual, isto é un pouco de así mira nada, pero algún de vos veu un anime que se chama Shangri-La Frontier? Ui, vai ser que vai de un xogo de realidade virtual e está graciosísimo porque ten un montón de slang e referencias gamers. En plan, o protagonista é simplemente un gamer e ele está nun xogo de realidade virtual e están todo o rato facendo chistes con ese tema. Para mí é unha risa increíble todo o rato, en plan, ai, que me han nerfeado, ai, que non sei que o monstro, que lle cambiaron as stats. Bueno, que chulo. É unha gracia, é unha gracia. A mí, para mí está moi chulo. Recomendo ahora en plan realidade virtual, pues saco aí, jaja, ve deste anime. Xa está. Vale. Está aquí a nova sección desta temporada, o anime de Rita. En relación co que dicía Farun aquí, que fuxeches o comentario, non, o seguinte, o dos auriculares, no Steam Frame tampouco fa falta auriculares, tamén ten un sistema que escoitas directamente da propia máquina. Vale. Dicir iso, que a realidade virtual a min personalmente pareceme que está guai para 10 minutos para probalo e dicir, boa, como mola, pero para longo prazo non o vexo. É como os 3D da 3DS, que ao principio dicías, boa, como mola ter o 3D aí, pero despois a todo mundo acaba xogando sen os 3D activados. Pois isto é un pouco igual. Sí, e aparte tamén depende. Eu tamén non son un fan en xeral dos xogos en vista en primeira persoa, que ao final tamén son os que teñen máis sentido dentro do ecosistema da realidade virtual. Entón tamén non hai cousas de primeiras que me chamen moito. Seguramente cando probe Half-Life Alyx todo moi ben, o sea, non robei, pero sí que xa veredes, prometido. Tetris Effect en realidade virtual, experiencia moi interesante. Ese sí que tal. E o do Astrobot seguramente este bárbaro que empezou por aí Astrobot e demais. Bueno, que hai máis xogos en terceira persoa, efectivamente. Algún día falaremos de realidade virtual con calma, cando podemos probarlo un pouco para estar máis ben todos. Sí, que ese é un problema. Pero bueno, queda aquí estos... ¿Qué? Que é Mos? Mos é un sitio en Pontevedra. Non o digas. Metropolit ou non sei que. Dito claro, isto de momento non hai datas precisas, comezos do 2026, non hai, de momento non están abertas reservas e de momento non hai prezo, así que de momento, pois, cando haxa novidades comentarémolas. Non ten prezo. Imos ir con parte de cousiñas moi rápidas neste caso, John, con tema de Nintendo e os proxectos que ten para cinema. Moi rápido ten que ser. O primeiro podemos dar, pero o de Zelda igual non paramos tanto. Non, o de Zelda é só mostrar as imaxes, tampouco ten máis. Bueno, no. Ben, primeiro, saiu nestes días o tráiler do novo filme de Mario, o segundo filme de Mario, que leva por título Super Mario Galaxy. Galina? En español era Estela, creo, ¿no? Estela, sí. Vale, en inglés... Non lles gustaba Rosalina en español, dixeron, no me... Sí, non sei por que lle mudaron o nome. Para que non vese conflito, tra. Rosalina. Por favor, eso si ten moito máis pedigrí, moito máis como se di, añejo. Mario é moito máis añejo. Ten denominación de origen. Rosalina de Castro. Rosalina de Castro. Eu estou no Team Linda aquí, Claro, é verdade. Sí, bueno, a ver, a mí tamén me gustaría que Mario se chamase Giuseppe, pero non digo ¿no? A mí tamén me gustaría máis Giuseppe. Vale. Lo siento, pero non podría ser Mario, tería que ser outro porque é Verdi. Giuseppe Verdi. Claro, sinto moito, Lina, eso non me va nada e encima estas foron as consecuencias. Debería. Di que sí, Iago, di que sí. Sí.
Bepe. Guido. Vincenzo. Sony. Pois o papel de Rosalina no filme vai estar interpretado por Brie Larson, que é unha actriz. Eu coñezo porque facía de Capitá Marvel, de Capitá Marvel no universo de Marvel cinematográfico. E ten unha cousa curiosa, que é que nunha entrevista que lle fixeron no ano 2020 falou de que cando era nova tiña un mozo e botou o mozo da casa porque ele estaba xogando o Super Mario Galaxy, estaba na última fase, e entón estaba moi envenenada nese momento. E o mozo dixo algo como: pero non tomes a cousa tan a serio, que só é un xogo, nada máis. Entón enfadouse e botou fora o mozo da casa. E iso contou no ano 2020 nunha entrevista, e agora o círculo péchese e vai ser ela que interprete a Rosalina no filme de Super Mario Galaxy. Que maravilla. Los sueños se hacen realidad. Real, cousa que faría eu totalmente. Ups. Lembremos que o filme sairá en abril. Creo que ainda non hai data concreta. Bueno, non sei, abril. En abril será filme. Tampouco hai seguramente, días. se non pasa nada raro, faremos aquí o especial, igual que fixemos que anterior. Pois faremos aquí o capítulo especial a semana seguinte despois de verlo filme. E digo eu, haberá canción de Jack Black tamén neste filme? Me imagino que... Rosalina. Nina, Rosa, Austela. Pexego. E índonos a outra saga, vamos a falar de Ligazón. Sí, a lenda do Helga. Ligazón. Efectivamente. Que empeza... puxeron as primeiras imaxes do filme ou algo así. Sí, porque comezaron Foi toda movida. Comezaron a gravar xa o filme neste caso de Zelda de live action, non é animación como de Mario. E Miyamoto-san nas redes sociais publicou 3 imaxes do filme. Digo Miyamoto porque pon el: hola, son Miyamoto, comparto estas imaxes do filme. Hola. Entón podemos ver o actor que fai de Link e a actriz que fai de Zelda vestidos do personaxe que interpretan no filme, e a verdade é que me ten moi boa pinta. Non me lembro dos nomes, agora quedaría bonito dicir os nomes do actor e da actriz, non me lembro dos nomes. Sei que teñen sobre 20 anos, son xente noviña, e a roupa é máis reminiscente do Breath of the Wild que do que sería o estilo máis clásico dos Zelda anteriores. Pero ten sentido Benjamin porque Evan Ainsworth como Link e Bob Braga son como Zelda. Braga, que? Fillo de Braga, o sea que nació de en Braga. Bueno, Ahí, claro, en como Portugal. todos. Sí, un saúdo a Bracalandia. Exacto, saúdo a Bracalandia. Jaja. Pues nada, que lles vaya moi ben, que pasen ben. O filme sairá en 2027. 2027, unha semana máis tarde que Sonic 4. Sí. E hai rumores de que Nintendo que quere facer a medio prazo é un filme do Super Smash Bros. Tipo Avengers. Hai rumores serios, porque xa están traballando en máis spin-offs, en máis pelis. Fálase dunha peli de Donkey Kong tamén que van facer. A idea sería sacar un filme ao ano, máis ou menos. De momento van ben, 2026 Super Mario Galaxy, 2027 Zelda. A idea sería sacar un, e cando teñan xa uns cantos filmes suficientes, facer o do Super Smash Bros. Esa sería a idea, segundo din os leaks. O sea, a fase 4 de Marvel realmente é Nintendo. Literal, ok. I get it. Bueno, a ver que tal lles vai. A ver, a de Mario vai ser rendible porque sí. Eu penso que máis que a primeira incluso. Alguén no chat que se quere presentar. A primeira foi pelotazo, foi a non sei se a que máis sacou de Illumination, que Illumination lembramos que son os de Gru, Minions e demais. Creo das que máis de Illumination, nesa ano foi a segunda, que só gañou Barbie. O sea, está por un río de Oppenheimer, que creo que foi a terceira dese ano, ademais. O sea, que funcionou moi ben. Abre Jaime. Efectivamente. Edito, Cal, que nos queda alguna cousa. Ahora xa me estou acordando de por que faltei tanto tempo a podcast. Sin acritud.
de por que non che dei a cabeza, faltar tamén. E por último, moi rapidiño, porque así xogamos máis. Teremos tempo para facelo, pero saíron onte anunciadas as categorías na páxina dos Game Awards de quen está de cada categoría. A páxina podese votar ali. Lembramos que os Game Awards misturan un sistema de puntuación no que votan xornalistas de todo o mundo e tamén votos do público na súa web. A web, fai un pouco, estaba caída ou non tiraba, así que de momento vamos a poñer un poquinho aquí, pero o titular sería que nos a mellor xogo do ano, nos finais de mellor xogo do ano están Claroscure Expedition 33, neste caso pois xogo con representación galega con Ramón Méndez Alba Calvo na traducción ao castelán, Death Stranding 2, On the Beach, o Donkey Kong Bonanza, o Hades 2, o Hollow Knight Silson e o Kingdom Come Deliverance 2. Non sei se tedes algún favorito, se xogastes algún, sequera. Eu esta non xoguei bastante Pois Evan, perdón. Evan empezou o Claroscure. Non chegou moi lonxe, pero estamos moi intrigados. E bueno, eu non acabei, pero estaba dándolle ao Silksong estuve nunha temporada. Temos que facer o grupo de privado de Silson do Recuncho, que tamén anda Ángela. Eu xa acabei. Dixen, antes de que teña que facer unha feira, hai que acabar isto, porque senón no, tes razón. Eu pensei que puxeme en plan completionist, pero que estaba facendo trampa, porque puxera un mod de ser invencible. Sen de outra maneira, non. De imbecilidade. De imbecilidade, claro, en plan, de ser imbécil para facer esto sin mod. Pues necesito que, ¿sabes? Necesito eso. Yo tengo que vivir mi vida. Non sei se tedes algún favorito, ainda que sexa polas vibras que vos dá o xogo ou demais. Eu estou no equipo Expedition 33 un pouquiño. É que eu penso que vai gañar o... Sí. Eu penso tamén o mesmo. Sabes que non son eu a máis xogona de xogos de actualidade, pero teño a sorte de vivir cun compañeiro de piso que sí que lle deba moito os xogos, entón puiden ver o gameplay enteiro do Claroscure e máis Non me digas nada. Non digo nada, non te preocupes. Ai. O Death Stranding. E o que máis nos marcou foi o Claroscure. Eu teño que decir que tamén oín cousas moi boas do Kingdom Come. Non xoguei, pero vin algún gameplay e tal, ten cosas bastante chulas. A vibra é moi boa en torno ao Kingdom Come e lo entiendo perfectamente. Ti és público de Kingdom Come, ademais. Sí, é que eu son público de Kingdom Come totalmente. E máis hai romances. Eu teño curiosidade por Hades 2, porque eu pensei, digo, bueno, en secuela, pois está a sorpresa do 1 e non volverá a datar, pero que decir que hai un Hades 2 potente, que xa teño ganas de probarlo, porque eu con un ben, pero que me sorprendeme que aguante o 2, que debe ter cousiña aí interesante. Non que con Balanza está ben, pero é que xa foi Astrobot ano pasado. Se non houvese o caso do Astrobot ano pasado, igual tampouco me pareceu mellor, pero bueno, podría haber aí unha historia, tá? Pero creo que a sorpresa do Astrobot de poñer en valor xogos de plataformas con ese estilo máis clásico xa o ten aí. A min gusta máis o Silson como escolla persoal, pero creo que Expedition 33 é máis chulo que o leo este ano. E indo en algunha outra categoría, bueno, nas principais de narrativa, dirección e demais, repítese máis ou menos os mesmos nomes, entran de cando en vez o Ghost of Yotei, o Split Fiction e o Battlefield 6, creo que son. E aquí vamos con unha que a min mira que normalmente intento ser equidistante co de Sonic, pero nesta doime, tendo en conta que ano pasado estaba a serie de Knuckles, que, en fin, non pasaba nada que non estivese nomeada. Pero este ano, en mellores adaptacións, están a película de Minecraft, a serie Devil May Cry de Netflix, a temporada 2 de Last of Us, Splinter Cell Death Watch, que ahora mismo dubido, creo que de animación, pero non estou seguro, e o filme de Until Dawn. Tedes review de Until Dawn na canle de Recuncho Gamer, recunchogamer.gal. A peli está ben, pero que Sonic 3 está mellor. O sea, Sonic 3 foi moi boa adaptación, non está Sonic 3. John, todo teu. A ver, non, é dicir que, a ver, eu destas que hai aquí só vin Minecraft Movie, pero Minecraft Movie e Sonic 3 é a mellor adaptación dun videoxogo das dúas. A peli de Sonic 3 adapta toda a historia de Sonic Adventure 2 dunha maneira boa, está ben actuado, ten bons actores, ten orzamento, ten bons efectos. Non vai gañar un Oscar,
sabémoslo todos. Pero, carallo, estar aquí entre estas adaptacións me non merecía. Seguramente, tes razón. Me No, inclino... Pero está, non, sí. Están preguntando por aquí se Death Stranding 1 levara o GOTY do seu ano. Creo que non. Sí que era o que tiña máis candidaturas finalistas ata o momento, que tiña 10. Este ano, pois claro, Skewer leva 12, co casi que o xogo que ata o momento tivo máis categorías. Aquel ano gañou uno estos Game Awards. Sekiro? Non é, estou vendo outra cousa. Sekiro. Es igual gañar Sekiro, non todo confía. O sea, no 2019 non lembro agora que gañar, pero bueno, sí, creo que sí, Game Awards. Levo no Sekiro, efectivamente, sí. Sí que levou o Death Stranding a mellor dirección de Bono Kojima. Sí, foi o Sekiro. Sí. Fora o Sekiro. Mellor narrativa, un tal Disco Elysium, que eso xa temos a Rita así. Perdón, é que estaba cantando a canción de Sonic Sephiroth. de Venga Monjas. Non sei se a coñecedes. Que dis? Debería de ser. Bueno. Jock, escoita a canción de Sonic de Venga Monjas, vale? Preciosa. Es unha oda a Sonic. Vais a encantar, de verdad. Nada, non sei se viste alguna categoría máis, pero se vos parece, deixámoslo de momento como... Sí, no, espera, eu quero comentar porque na categoría de RP de Role Playing Game, obviamente. Sí. Empecé a xogar ao About, por fin. E a verdade é que está bastante chulo. Así que, nada, que mola. Que claro, que está competindo co Claroscure, co Kingdom Come, pero está guai, o sea, que non vai ganar, xa vos lo digo ahora. Pero que está guai, está moi chulo. Por que non está aí o Pokémon Legends, esa categoría? Pues non sei. Pero lo recomiendo, eso sí, a nivel lore, como Pillars, no. Pero bueno, que se lle vai facer? Bueno. Ya está, era todo. Nada, de todas maneras, isto será o 11 de decembro. San Fermín. Imagino que caen xoves, como todos os anos. Sí, San Fermín, efectivamente. Caen en, sí, ¿no? 8 e luns, creo. Sí, 8 luns, sí. 11 xoves, sí. Sí, un día despois do meu cumple. Pues nada. Parabéns. Veremos como cubrimos, pero de todas maneras temos ese 9 de decembro para facer aquí tamén xa unha predicción un pouco máis con coñecemento. Falaremos máis dos Game Awards. Vai haber stream? Vais a intentar. Pero non parabéns, no, que falta un mes, chavales, non vos lancedes. Stream Bueno, falta machine. menos, Faltan 3 podcasts de Recuncho. Exacto. que xa sí que vamos facen cada un. Pero iso, a idea que haxa streaming, vamos a ver se nos deixan. Se os parece, vamos a rematar así xogando un poquinho. Vamos con un pouco máis de tempo para xogar. Vamos con música de xogueiro. Vamos a recuperar un xogo que creo que se estrean con este formato Rita e Sara, así que hoxe vamos a facer así ronda longa, que vamos a xogar a 20 preguntas. Que en que consiste quen se está incorporando a este xogo por primeira vez? Pois cada un de nós vai pensar un xogo e o resto temos que intentar adivinhalo con preguntas de sí ou non. Se somos magnánimos podemos axudar a que en vez de un sí sexa un matiz así un pouco máis preciso, pero isto tamén de cada quen. Entón a cousa que o chat tamén ides con un pouco máis por detrás do que estamos vivindo nós, pero efectivamente xa acertou Xerxes. Maldita Xerxes, como sabía que iba a decir esta? Vale, vou pensar outra. Entón, non sei se quere alguén lanzarse primeiro. Moi importante. Pois sí, eu. Ted aberta por aí os datos, por se vos preguntamos anos ou cosas así, que a veces se preguntan cosas así. Por suposto. Se queredes o resto, pois se queres comeza a ti, Rita, logo John, logo eu. E vamos así. En plan a responder a preguntar preguntas. Preguntar. Vamos, é colaborativo, sexa. Sí. Temos que sacar datos. Vale, veña. Empezamos de cero, así sin máis. Claro. Vale, pois un xogo de antes do ano 2000? Sí. Ok. Xa está. Vale, vai unha. John? É dunha consola portátil? Non. Non saiu un portátil. Vale. Espera. É que che vou romper so acerto xa, Dalle. Sí. É dicir, non ten por que ser na consola original que saiu. Sí.
É que non quero rompelo. Intento rompelo. No. Dalle, laza un triple. É o Rayman. No. Vale, pois teño que cambiar de xogo entón. Dalle, Rita. Eu que sei. É que non teño ni idea, Sara. No. Podes pillar ideas do chat se queres, en que de momento sí, se me preguntas veña. a mí non son boas. Sí, bueno, pero ti pensabas que era o Rayman e non era. O sea Bueno, que... porque me dixo tiro un triple, pero Tes para escoller xénero de teu personaxe. En plan, tes un personaxe que podes escoller se eres home ou muller, non? No. John. É de xénero plataformas. No. Vale? É con gráficos en 2D. Sí. Vale. Ben. Ganou algún premio? Eu penso que no. Diría É que non sei, o sea, que non teño Mellor nin idea. xogo do seu barrio. Nin idea ninguna. Ai. É de xénero loita. Tampouco. Vale, vamos a ver aquí con a que nos lanza. Que eu me gusta facer esta por aquí. A personaxe principal é un ser humano. Pois diría, bueno, claro, teño que responder entre sí ou non. Sí. Bueno, pero Entón, non hai unha personaxe principal. Vale, pues podes dar a pista así se queres. Pois xa. En plan, non xogas como unha personaxe principal. Dixémolo aí. É un xogo de estrategia. Non. Pero estás achegándote. É un xogo de puzzle. Efectivamente. Iago, dalle. Sabes cale? É o Puzzle Babel 2? Non. De feito, Vou vou vos dar outra pistiña. Vos pensades que é un xogo dos que me gustan a min, pero en realidade ten moito máis que ver con vos, con vosco. Sorry for... Conmigo non. No, Ya debe decir que conmigo non non. vai contigo, miña reña. Non, entón... Era Sonic 2 desde o comezo. Imaginas. Rita, tócate. É o Tetris. Non. É unha boa... É un bo guess, pero non. Ainda non acertamos consola, por exemplo, que tamén podemos poñelo aí o... Importante. Saiu en Dreamcast. Non. Saiu na Dreamcast. No. Non. É posterior ao ano 90? Sí. Vale, xa acotamos un poquinho máis. Menos de 2000 e máis de 90. A ver que hai por aí. Vou responder algunhas do chat para dar unha pista, porque eu penso que este é complicado. Sí, porque eu non sei. Oi. Que movida. Ajá. Non, puro puzzle. Pero a que le estás contestando? Falemos que isto é audio, Claro. por favor. Perdón, estamos contestando a Xerxes que pregunta se é un xogo educativo. Eu digo, non, é puro Vale, puzzle. é un crevacabezas. Puro puzzle. Moi bien. A quen lle tocaba xa que perdín o fío? A Rita, penso. Sí, Creo que pero vamos que eu en iba a 12, preguntar 13 iso. preguntas. Iba a collerlle a idea a Xerxes por ser listo ou lista. E preguntar iso, porque non sabes, non se me ocurría nada máis. Dolla vez, que eu non... Vale, John. Vale. Xogas con... Sei para Mega Drive. Sí. Vale. Estou dubidando... Bueno, eso acota. Estou dubidando Column, Puyo, Dr. Robotnik, Bim Machine, algo así. Está Estou por ese... viendo Columns. Pues, crevacabezas Mega Drive. Veña, é o Columns. No. Pero estades moi preto. Mira, Carlos non sei dixo... de que Perdón, están falando. Detas dixo mismo.
xa se mencionaron tanto no chat como aquí. Sí. Así que Cocal, entre iso e pensade que ten que ver con vos e pensade nalgo no que falamos no podcast de hoxe. non sei, Xa o sabes. Interesante. Retírome. Abro vos o... Vamos darlle atás Efectivamente. este de aquí. Efectivamente. O do Feixó. O Marcianitus non lle damos porque dixo Eggman. Si, a máquina do Fixo malvado. Era o Dr. Robotnik Min Bean Machine, que era realmente o Puyo, que en Xapón é Puyo Puyo. Sí. Directamente. O sea, pasa que hai... Era Super Nintendo Kirby. Sí, claro. Qué fuerte. Bueno, dai Bueno, tirita non se conocía. queres. No, é un Puyo Puyo de xuntar colorinchos. É que o nome é chulísimo. Min Bean Machine. Hoxe falamos da Steam Machine. Ah, estaba todo fiado. Claro. Claro. Vamos cantar conga, chiquipare, que tú Feliz conga, tanta. Pollo. Nada, Rita, non sei se queres dar ti ahora. Sí, eu Veña. teño un xogo, veña. Pois Comezo dalle. Despois Quen Sara, que despois empeza? John. Eu. Sara, Eu. John. É posterior ao ano 2000. Sí. Vale. Eu. Ten personaxes romanceables. No. Pero era unha boa pregunta, pero non. É posterior a Bueno. 2010. Realmente no. Es posterior a 2010, sí. Vale. É de PS4. Sí, saiu para... Sí, Saiu para PS4. Segue implicado. saiu para PC4. Para PS4. É de xénero de terror? No. A personaxe principal é humana. Sí, Sí. definitivamente. É un RPG. Pues claro, John, ¿cómo no? E non hai romanceables, bueno. Bueno. Chico listo. Pensar. É unha aventura gráfica. Define aventura gráfica. Como viñetas, ¿no? ¿Eso qué quieres decir? Por chamarlo de alguna manera. Pues Point and entonces, click, demais. Sí. point and click. Point and click. Eso é un sí. Sí que é un point and click. Por Vale. por vos dar ese... Ai. Eu penso que xa o teño. Pois eu non Pero non vou dicir nada. Non vou dicir nada. Está ¿Cómo que no? ambientado en fantasía medieval. No. Ah, creo que xa teño. Pois eu... Non. Se queredes dicir algún dos dous, porque eu non teño ni idea. Estou facendo pistas e eu que eu penso que é. Disco Elysium. Dalle, Sara. Non vou dicir nada aínda, vou facer preguntas. Pero que... pois entón digo eu, porque a mí xa me confirmou Rita. Imos ver. Deixame pensar. Que podo facer? Que pregunta podo facer que sexa un pouco como xenérica, pero que a vez tamén me Pero guíe si o para tes, confirmar se muller. o nene. É que non Si sei o se o tes. teño. Non sei se o teño. Hai componentes como de cyberpunk. Esa pregunta é demasiado difícil de responder, Sara. Ui, Eu vou dicir que Non teño destaca claro. por o No. componente steampunk. No. Queres ok. decir. Vale. Só esta banda sonora. Obviamente. É o Disco Elysium. Pues claro que é o Disco Elysium. Vale, pues moi ben. Pois aí está, era Disco Elysium. Sí, pero teño unha trampa que podo poñer música para facer preguntas. Tamén podías ter cantado o da igrexa máis pequena de non sei onde, que era a canción A de igrexa, que canta efectivamente, Harry de no karaoke. Sí, a pista foi point and Obviamente. click e RPG. Foi, o sea, de dubidar con a aventura gráfica e sei que é a data, así que me acordo. Eu estaba pensando no de sí, bueno. Become Human.
Ah, pois mira, non xoguei ese, non xoguei. Como dixeche, sí, moi humano. Pensei, xa está. Ah, humano, bueno, humano. no, referíame que, sabes, a inherente fragilidade de Harry que o convierte ser no humano, perfecto sí, exemplo, sí, exacto. Nada. Mini cosa tamén o tiña por aí polo chat. Sí, vamos, se queredes dou eu agora. Vamos. Así que ataque ti, Rita. Ataco eu. Veña. Escante. Usas pistola? Sí. Non? Pregunta rara de apertura, pero é un sí. É posterior ao ano 2000. Non. Ben. É multiplataforma. É multiplataforma. Ten lugar no mundo real? Sí. Sabíamos que son sitios recoñecibles do mundo real, sí. Interesante, interesante. O protagonista é humano. Protagonista é humano. Non é xa O do protagonista é un home. Non é un home. Entendendo, me estás preguntando un home a nivel de sexo masculino, xénero masculino. A quen lle toca? A ti, A ti, creo. miña reina. O protagonista... ten tetas picudas. Sí. Ah, acabáramos. Acabáramos. John procede a decir Shadow outra vez. Bueno, dámelo como que acabas de decir Tomb Raider 1, efectivamente. Efectivamente. Joder, ¿dónde está ese meme cando se necesita? Bueno, ahora. Nada. Xa te paras. Bueno, esto para Instagram vai moi ben. Este xa é o rique, sai. John, quedas ti. Se acabamos antes tamén, todo ben. Era Tomb Raider 1, efectivamente famoso por ter uns polígonos limitados. Deixémoslo aí. Pirámides. Sí, efectivamente. Pirámides riquita. Estoy buscando pero bueno, preguntamos ya, John. Toca este ti, Lara. Lara, sí. Lara Croft era. Toca este ti, Sara. Pois verás. Sara Me vouche preguntar. Cudas. É un xogo de plataforma. Bueno, só por aí algo. Como? ¿Qué? Plataforma. Das picudas. Sí. Das picudas. Das picudas, chao. Sí. Sí, sí. Venga, Maravilloso. comezamos. Comezamos. Sí, Primeira pregunta. pregunto. No, pregunta, non te escutei. É un xogo de plataformas? Non, Ok. É un xogo de antes de 2000? non. Posterior. Posterior É ao un- 2000. É un xogo de antes do 2010. Sí. Entre 2000 e 2010. É un xogo para unha consola que saiu para unha consola de sobremesa. Sí, Esa consola de sobremesa de GameCube? correcto. Ai, non te coñezo nada. Xa sabes? Non, Ah, digo que non, que pola época. Que hacha. Eu non teño ni idea, así que só podo decir protagonista é humano. O protagonista principal, la cara máis recoñecible, sí é humano. Pero non Hai- só hai humanos. Varias personaxes xogables. Sí. Non en plataformas. É un xogo de loita. Non? Pero é un xogo no que hai pelexas. Non? Este xogo salen... espera, cando dis que hai pelexas, quer decir que non hai mecánica de combate at all? Non. Ok. Ok.
E teno moi claro. A ver que dio chat. É que acaban de dicir unha cosa que pensei, pero... Bueno, podría ser. Podría ser. Pero, estás preguntando, non, Rita? No, eu xa preguntei. Vale. Quen vai, Sara? Vou. É un xogo de cards. Vale, xa se cale. Perdón. Cards? Bueno, non é. O sea, o que quixo decir é un xogo de velocidade, por traducir o resto. E me encaixa o de humano e demais. Estou perdida. É un xogo... Creo que... Da GameCube, que non é de cards, mas é dun xénero semellante, posterior ao 2000, ao 2010. Estás falando da música, verdad? Porras. Que xogo é este? O Star Fox. Non. Non, é o F0, como di Mini Cousa. Ai, concha, o F0 Gexe. Gexe, sí. Gexe. Gexis, sí. É verdad. Gexe. Además, o Star Fox era para 64. Efectivamente, como decía alguén por aquí, Exerces é de Sega. Efectivamente. É de Sega. É de Sega, pues este fixo Sega. Correcto. Pues F0. É un xogo de Nintendo feito por Sega, que é unha cosa moi curiosa. O sea, é unha franquía de Nintendo feita por Sega. Con a Feliz Spin. Chegas tarde, JP, non te preocupes, non chegas tarde, porque sempre chegas a tempo no noso corazón. Tarde, si la dicha es buena. Ya está. tamén así como di Rita ben, porque Rita sempre di iso. Das picudas. Vale. Dito cal, entre isto e a canción do Sonic os anéis que lle gusta tanto a John, teño que meter botoneira aquí de sons. Así que con todo isto empaquetamos e damos este programa un tasty. Así que veña, marchamos. Maravilloso. Ala, veña, a música de despedida. Aquí leña para todos. Ala. Bueno, pues graciñas por estar outra semana máis connosco. Xe foi un poquito... Bueno, está a xente chegando polo horario europeo. Está a xente chegando cando son as 11:20 da noite aquí no país de Jorge Mira. Aquí está chegando xente que ten que rebobinar. Bueno, graciñas a toda a xente que estuviste no directo hoxe, tamén os que chegades agora a tarde. Lembrade que tedes tamén no YouTube, Spotify e iVox xa desde unhas horas máis tarde de agora e de lo ter subido ali, así que podedes ver un poquinho que falamos hoxe un poquinho así de actualidade houbo, e voltaremos o martes que ven co podcast. Pero lembrade que temos tamén un Patreon no que a xente que estedes aí apoiando a Recuncho, pois xa podes votar un dos próximos podcasts que imos facer. Agora vais a votar temática de podcast. Isto igual non o dixen na reunión no chat que temos, pero bueno, son temas que temos falado, entón agora desde xa ata o sábado creo que podes votar na patreon.com/recunchogamer que tema queredes que falemos próximamente no podcast, a votar entre videoxogos que fixeron chorar. Vamos a pensar que pola súa narrativa e historia non que sexa un Souls, que tamén pasa. Tamén pasa, eso pasa tamén cos pasa. Souls. Bueno, tamén valería. Ou xogos, que isto é un formato que xa temos falado Rita Ángel sobre todo, de xogos que tens que xogar cunha man, pois porque estás ocupado, pois dando peito ou porque simplemente dormir unha ou outras cousas, o sea, o que foras ti cas túas más non é asunto noso, sabes? Efectivamente, son como unha delas, xogar, efectivamente. Entón xa podes votar no patreon.com/recunchogamer. Lembrade, se non sodes Patreon, sodes Patreon. Nada, por aí comentarios varios e demais. Spiritfarer para as dúas cousas, imagino, para unha man e para chorar. Nada máis, graciñas Rita, benvida de volta. Graciñas John. A mí non me dis benvido de volta ou que? No, pero lembrade que isto é podcast tamén, hai audio. Intentade aparte facer da tribu dos Brave de con la pauta. Benvida de volta Sara tamén e agardámoste. Arigato gozaimasu.
Pois eso, vos tamén gozade máis. Vémonos a semana que ven. E tamén avisarvos que nada, esta semana tamén temos unha cousiña nova no Recuncho Gamer, tamén a nivel de review. Temos acceso xa ao R-Type Delta que vais a ir agora en nada. E temos aí unha review tamén a final de semana. E algunha cousiña máis tamén no directo dos luns. Agora sí, nada, boa noite, bo día, segundo cando nos coitedes, pasade boa semana. Pero boa tarde. Adeus. Boa noite. Adeus. Chao. Don. Chao.